De feito, non hai sesión de control na que o propio presidente insista neste feito. Hoxe mesmo, o recordou. Nos celebramos, evidentemente, que non se suban as tasas universitarias. Pero este eslogan, o eslogan da conxelación das tasas universitarias, precisa de certos matices en base ao rigor e a honestidade que debe de caracterizar calquera acción de goberno. Digo matices porque se conxelan as tasas no país que ten os salarios máis baixos de todo o Estado, os terceiros salarios máis baixos de todo o Estado, 2.751 euros menos que a media de todo o Estado anual en Galicia. Polo tanto, en termos relativos, non é certo, está moi lonxe de ser certo que temos as matrículas máis baixas de todo o Estado. E, por outro lado, a conxelación das tasas universitarias repercútese directamente nos orzamentos das universidades, que, ademais, nun período de serio e riguroso recortes, pois supón novamente unha asfixia para a suficiencia orzamentaria que, supoñemos, entendemos, que pretende garantir o goberno galego. E cales son as consecuencias deste marco? Pois que cada ano hai moitas estudantes que non poden facer fronte ao custe da súa matrícula e así o recoñecen as universidades en base aos requerimentos por impago que teñen que emitir todos os cursos académicos e que pasan de ser centenares, en algún caso son miles. Polo tanto, son necesarios mecanismos que impliquen equidade e tamén xustiza retributiva no importe das matrículas. Tanto é así que o propio decreto de prezos universitarios publicado polo goberno galego curso tras curso, tamén no borrador deste ano, se recoñece a necesidade de incorporar estes criterios de equidade, de xustiza retributiva, no referido ás materias que non teñen dereito a docencia procedentes das titulacións antiguas, anteriores ao Espacio Europeo de Educación Superior, nomeadamente licenciaturas e diplomaturas. E temos que recordar unha cuestión: o precio da matrícula universitaria, o precio da tasa que pagan os alumnos, en teoría, se corresponde co precio que ten esta titulación ou esta materia. O propio goberno, no seu decreto, dice que o custe estimado da matrícula se corresponde entre o 15 e o 25% co precio real da matrícula. Ten que ver, polo tanto, o precio da matrícula co número de créditos que ten esta materia, coas horas de docencia, co grado de experimentalidade, é dicir, coas prácticas que incorpora, coas prácticas de laboratorio, e isto determina a diferencia de precio na matrícula das diferentes titulacións universitarias. Así temos matrículas nas asignaturas que son experimentales, que van dos 83 aos 125 euros, mentras que as non experimentales van dos 59 aos 88. Non ten o mismo custe, por exemplo, o custe dunha materia, dunha titulación de filosofía, que a dunha enxeñería. Ben, polo tanto, se existen estas variables de proporcionalidade, deben de entenderse con rigor e aplicarse en todo caso. Por este motivo, decía antes, o propio decreto recoñece en parte a casuística aplicando un precio reducido de 20 euros ás asignaturas en materia a docencia, pero, como digo, son o caso das titulacións anteriores ao Espacio Europeo de Educación Superior, as antiguas diplomaturas e licenciaturas. Mas o decreto non contempla, ignora, queremos pensar que non deliberadamente, o caso das materias en dereito a docencia das titulacións adaptadas ao Espacio Europeo de Educación Superior. E non é isto porque non aconteza en diferentes casos. Hai casos de materias que por cambios organizativos nas diferentes titulacións desaparece, polo tanto, o seu dereito á docencia e deberán de ter, polo tanto, un precio diferente en razón á xustiza e á equidade retributiva, non? Temos o caso de materias que desaparecen tamén porque nesa titulación a materia deixa de impartirse, pero temos un risco maior,
co novo Real Decreto 3+2, o coñecido como Decreto 3+2, pode haber titulacións que pasen de ter 4 anos de duración a 3 cursos de duración e implique a desaparición de un número importante de materias. Neste caso, desaparecerá tamén o dereito a docencia nas mesmas e, polo tanto, deberá aplicarse o desconto correspondente, como xa se fai nas antigas diplomaturas e licenciaturas. Estamos a falar dun número importante. Só no caso da Universidade de Vigo hai un número superior a 1000 estudantes que estudan, cursan titulacións nas que o dereito a docencia é previsible que desaparezca. En toda Galicia o número sería moi superior. Polo tanto, nos creemos que a medida que propomos é razoada, está fácil de asumir, non estamos a falar tampouco dunha partida orzamentaria demasiado elevada, menos nun escenario, nese escenario de recuperación no que se pretende situar o goberno galego, e polo tanto o que nos solicitamos é aplicar medidas de reequilibrio, de equidade e de proporcionalidade no prezo das matrículas. Simplemente non estamos a falar de nada pues, realmente revolucionario, ¿no? Nun momento, ademais, en que a economía das familias, evidentemente, pese a ese relato da recuperación, non é, dende logo, tan bollante como moitas veces se pretende decir. Hai moitas familias que teñen serias dificultades para poder pagar os estudos universitados dos seus fillos. Non só as tasas, o transporte, o aluguer, a manutención, todo o que ten que ver co transporte, etcétera, etcétera, etcétera. Polo tanto, con medidas deste tipo, que podemos conseguir? Bueno, pois colaborar a que aqueles alumnos que desexan rematar as súas titulacións universitarias o podan facer sen socavar o marco e o modelo normativo que ten este goberno. Nos entendemos, nos defendemos, defendimos sempre un sistema universitario universal no que ningún tipo de carencia económica sexa, evidentemente, un obstáculo para que ningún galego, ninguna galega poda estudiar unha carreira universitaria. Entendemos que moitas das trabas que se están a poder para que estos alumnos podan acceder a un título universitario teñen moitísimo que ver co modelo de devaluación formativa, no que evidentemente se pretende redirixir aos rapaces e as rapazas galegas cara a titulacións medias, formación profesional fundamentalmente, dentro dun mercado laboral globalizado, no que o que se demanda do noso país, o que se demanda de Galicia, evidentemente son man de obra para traballo precario, fundamentalmente en Centro Europa. Pero ben, máis alo deso, insisto, nós o que defendemos é superar este modelo, escapar en todo o posible, en todo o que sexa posible para este goberno, deste enfoque elitista e introducir mecanismos de proporcionalidade, de equidade e de justicia no que ten que ver co custe da matrícula. E evidentemente, unha vez que se asuma este presuposto que entendemos que é básico, que esta, digamos, esta medida non repercuta nos orzamentos da universidade. De pouco serviría que se aplicara esta medida e se reducira o prezo das matrículas dos estudiantes sin dereito a docencia das novas titulacións, se iso vai implicar un novo recorte das universidades. Nos, dende logo, por eso non apostamos. Dende logo, agardemos que o goberno aprobe esta medida en base ao apoio do grupo maioritario e, dende logo, será unha medida que aplaudirán os estudantes de toda Galicia. Máis nada. Gracias, señor Vázquez. Polo Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia, ten a palabra a señora Burgo López.